Seguimos no falado iroxe na compañía de María Méndez, de Xan María Castro e de Xosé Antón López. Deixamos a última parte da tertulia para analizar o que deu de sí si o debate do Estado da Autonomía que rematou hoxe no Parlamento de Galicia. 53 propostas aprobadas, 51 a do PP, e só dúas da oposición. Dicen os populares que hai unha estrategia premeditada por parte dos grupos da oposición para non chegar a acordos e censuran particularmente a incapacidade do novo PSDG de Gómez Besteiro para pactar. Non? E dicía o aludido, o novo líder de dos socialistas galegos que Alberto Núñez Feijó está só e que só el, só o presidente da Xunta, ve mellor a Galicia que hai cinco anos cando chegou o cargo. Entre as propostas de resolución aprobadas está a de reducción de deputados, como se esperaba e como se anunciara, e o que vos pido xa é as vosas impresións sobre o que deixa este debate do Estado da Autonomía. Pouco acordo, María Méndez pois o que deixa é o Salvador digamos, agridulce de unha oportunidade máis que pasa sin que eh eh nin goberno nin oposición demostras evidentemente de ter unha certa xenerosidade en aras eh de eh que o país vaya a mellor e a cadar acordos puntuais en moitísimos aspectos que había unha enorme gama, extensísima para cadar acordos en un ámbito ou outro é unha, eu entendo que é unha oportunidade perdida porque unha vez máis, moitísimos partidos fixeron unha exhibición da súa cicatería, porque non se trata máis que deso, porque evidentemente hai cuestións que que eu entendo que si sí poderían ser susceptibles de acordo e que, sin embargo, non se chegaron por unha cuestión puramente de consigna política, non? De que como hai que facer oposición, pois pues non, non vamos a acabar ningún acordo. Non se xa que estemos dicendo que o goberno está facendo ben. Cando realmente o que país o, o que o que en estes momentos o seu país é que haia moitos ámbitos, por exemplo, plantexados, E, eh, eh, e, tan preocupantes como o tema forestal, en moitísimos ámbitos houbo, pois incluso a revisión do, do IRPF, etc, etc, ámbitos que poden afectar a todos, que son ben acollidos por os cidadáns e que, sin embargo, pois non se quixeron chegar, non se que eh, fagamos o favor de darlle un pouquinho de oxíxeno ao goberno dicindo que o fai un pouco mellor. A mín, para que máis a oposición, claramente. Sí, entón. sin dúbida, sin dúbida. está, eso está claro, porque, home, está claro que hai, hai, hai propostas da oposición, está claro que sí podían facerse, pero hai as que colisionan directamente no ámbito económico eh, con as propostas do goberno, home, non son razoables tomalas en conta, porque está claro que son absolutamente dispares, pero en moitos outros ámbitos sí pode facerse. Na regeneración democrática, etc., etc., cuestións eh, puramente de, ou sea, de goberno, e eh, capacidad de, dos gobernantes, en fin, de, de, de poñarse, de decir, vamos a facer algo xuntos, non polo menos entender que o país merece a pena. Pero bueno, en entendo que é unha oportunidade máis perdida. Non? Xos Antón e Xa María, como vedes? A ver, eu penso que é eh, totalmente previsible, non? e penso que... Non agarrabas outra cosa, que Antón. ...que ten unha falla de interés para os ciudadanos absoluta, non? Fal o debate. Falois totalmente de... Eh, o sea, dunha realidade inexistente, non? Eh, a política vai por un lado e a cidadanía vai por outro. Non? Eso dilo por todas as forzas sí, parlamentarias, eu, eu, en xeral. Eu generalizaría, generalizaría en xeral, eh, e de feito as enquisas están aí, é dicir, eh, os cidadanos interesa a política eh, o xusto, é dicir, e os políticos tal e co concebido o xusto, porque... Pois non porque, é que non lhes interesa, Preocupaiche a clase política. Bueno, pero a política ahí, a política interesalle, sí, pero pero sí. o, o tal e como está mm. estruturada non lle convence, non? Mm. Porque eu penso que hai primeiro o, o presidente fixo trampas cos números, non? Porque eh, cando tú utilizas os números e xogas con eles, bueno, pois pues quedan moi ben, e cando dices, bueno, crecimos tal ou ou o o défice é menor que tal. Claro, pero por exemplo, a débeda creceu o, pois, pues, o 100% nos últimos 4 anos, é eh, dice que hai outros outras comunidades que están intervidas, si, sí, claro, están intervidas, bueno, pero ese xogar un pouco, realmente os cidadáns interesalle eh pois pues, no tema do desemprego, o tema do desemprego, claro que lle interesa, pero interesalle que lle digan como se vai solucionar o desemprego, que, que medidas se poden facer, medidas realistas, que non lle conten milongas, que non estén dándolle voltas, dándolle voltas, o desemprego, verdad? E que lle digan como se vai facer, como se van a sentar os sindicatos, como se van a sentar os partidos políticos, como se vai a sentar a sociedade organizada, verdad? Para intentar solucionar o problema e poñer medidas reales. Eso que lle está interesando a ciudadanía nestos momentos. O tema do IRPF, bueno, é un chocolate de dolor, é decir, taza mil euros, sin que sea na, na base, pero é que eso non é nada, é dicir, eso non, non soluciona absolutamente ningún problema porque, eh, porque a maioría xa non, ten, non teñen que declaralo pero en todo caso eh, si lle están eh, ponendo outro tipo de, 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 de subidas non? De, pues, se si fango lle fan o co copago nos medicamentos que por exemplo a mí me parece me indigno que unha persona que ten cangro pues, teña que pagar un medicamento ou simplemente que se posibilite, a, o sea que se que se na posibilidade de, de que teña que pagar, é decir, si non sabes se vai a vivir dentro de tres meses, que, que llevas a facer pagar un medicamento. Pero o tema das garderías no segundo fillo, pero se si temos, o, si en cada familia o, o porcentaje en Galicia hai do do 1,025% mm. de fillos, es decir, hai un problema demográfico e hai que abordalo, e no Parlamento nestes debates de onde hai que facer un proxeto para abordar ese problema, problema demográfico falou María, o ver, problema o último, forestal o hai que abordalos de verdade, decir, Galicia ten uns problemas estructurales desde foi moito tempo e hai que abordalos, e este é o momento de abordalos, bueno, e pues... se non o resto de verdade que se, seguirán os diputados e, e o goberno e a oposición falando de, no Parlamento e a ciudadanía estará no outro lado o tema das preferentes inda que se solucionaron cousas, de verdade, porque realmente hai, hai que recoñecer que o arbitraxe foi algo positivo, verdad pero ten moito sin solucionar e, e a ver como se soluciona todo o tema bueno. Bueno, pues, estos son os debates que realmente tratas o sea, moitas de... cuestións nas que podía haber acordo, non? A ordenación bueno. do territorio E outra que tamén sería pero importante, pero, importante, non? Pero, bueno, bueno despois de, de de, xa, porque dixo, dixo moitas cousas e eh, tamén sí, moitas ella queres, absolutamente. Si lle eh, queres, el queres responder, sei, claro. no? a ver, a ver se a María Primeira impresión sí. e despois xa entrades en réplicas. Mm, vamos a ver. A mí me parece que hubo un exceso de expectativas ah. en canto aquí va a haber acordo. Tamén pode ser eso E y o debate da, Estado, da autonomía non vai aparecer aí unha variña máxica, non? E entonces é unha prolongación do que pasa día a día no Parlamento. Eu digo porque o Parlamento non son só as sesións, sino que son os encontros que poden ter os parlamentarios entre eles, etc. etc. E a mín a minha verdade non? me parecía que se falaba moito de posibles acordos e que non veía por ningún lado a, a, a posibilidade, non? E, en cambio, sí son necesarios os, os acordos. Sobre os acordos sempre hai unha palabra que se utiliza moito, mm, no meu ámbito que é o sindical, pois tamén se, se ten utilizado moitas veces. Non, po, porque vamos a firmar un acordo uh -huh. con este goberno que llevamos a dar un balón de oxíxeno, non. Uh -huh. E aquí parece que o problema mm, de unha parte sempre ten que ser non dar de oxíxeno a outra ainda que te quedes tixin osixes, non, non? E a mí me parece que eso prima moito en este país. E así como era un final bastante previsible o que non houbera acordos, o que houbera en unha serie de temas, pero temas vamos a decirlo, menores, menores? con respecto uh -huh. con respecto a outros e ademais un número moi escaso. Co de Estados Unidos, por exemplo, tamén aí era previsible que iba a haber un acordo a última hora entre os demócratas e os republicanos. E aquí, o contrario, creo que era previsible que non iba a haber, que non iba a haber acordos. E, en cambio, pues, se levantou unha expectativa cando creo que eso pues, se ten que traballar máis día a día e adquirir un talante máis construtivo e ser conscientes da situación en que estamos, claro. E, e que se non hai unha certa colaboración sobre unha serie de, de temas, os mencionaba, mencionaba Antón, algún deles, e se pode estender a moito máis a temas como temas como emprego, efectivamente, ordenación de territorio, eh son temas nos que hai que acabar acordos porque porque son temas que hai que abordar pois pues, con con unha perspectiva de moitos anos, eh, de moitos anos. Sí, non e estamos perdendo o tempo, eh. Vamos a ver rapidamente que temos pouco tempo. Son, son lo, bueno, eu, eu o que coido que hai que facer é circunscribir o debate á realidade, ou sea, é un debate dunha comunidade autónoma e portanto, tanto todas as limitacións que ten en moitísimos ámbitos eh, digamos a xestión dunha comunidade autónoma e dende logo a maior limitación que ten é que os postos de traballo non se crea por moito que un parlamento se propoña ou sexa, eso é como pedirlle pera solmo e que queremos medidas Claro, se si logo se fan propostas como eh, crear 30.000 postos de traballo a base de gravar as rendas máis altas como eso fora a solución do, da chistera que de pronto facemos eso, esas se crean postos de traballo. Mira, eso sí que é unha absoluta falacia. Eso non ten sentido ningún. Queda moi ben, evidentemente, como igual queda de decir que é necesario que a Lisa aprobara medidas para xenerar empleo. No, para xenerar empleo hai, fan falta outras cousas moitísimos máis complexas de que hai unha ben intencionada posición por parte dos parlamentarios galegos. E despois hai outra cousa, si é verdade que había expectación con respecto aos consensos. Bueno, o cambio de o secretario general no partido da oposición mayoritaria, evidentemente que dúbeda cabe que podía entrever que había algún xesto ou alguna, digamos, estreno, eh, digamos, na escena política de acadar algún tipo, digamos, de, eh, polo menos, escoitar e de ter algún tipo de maior predisposición que o que tiña o seu antecesor que estaba cerrado en banda. Pero si sí, evidentemente, que había elementos de, para o acordo e para o consenso entre os partidos políticos que non atañen a esos que non son probables nin posibles como crear eh, postos de traballo, como eliminar o copago, cando o copago é un, é, depende dun de real decreto nacional, non está establecido exclusivamente polas comunidades, etc. etc. Pero mira, por exemplo, o profesor que facía o Partido Popular unha mellor da estrutura agraria. Como? Un un tema de economía social. O meu non che vou a ler todo o programa. No, quero decir, no, no, quero no, de... no, no, no decir que hai quero con... no, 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 decir que no, hay... no que... Hay ámbitos, quero decir, pero que hai ámbitos, hai ámbitos que si sí, eh, non non te... non no, non vou a decir que cesa en toda na súa evidentemente amplitude, pero si sí hai ámbitos, si se quere, se si realmente se aposta por elo, para cadar acordas. Claro que hai márxes e ámbitos para facelo. Outra cousa, volvo a repetir o que dixen inicialmente, é que non hai ningún máis mínimo interés. Entón, o que non se pode decir é, mire, eu non, non acado eh, ningún tipo de acordo con ustedes porque realmente vostede o que non toca son os temas máis importantes da poboación. Bueno, eu entendo que o goberno é absolutamente consciente en estes momentos de que o maior problema da población é o paro. Outra cousa é que teña os instrumentos necesarios para corregir esa lacra que evidentemente non vai a vir polo real decreto do goberno. E despois, e de, falas, veña. E eh, despois falas de que Mol... evidentemente se fixo unhas cifras eh como bastante mm mentireiras ou, equivo ou, con con equivocadas trampas, ¿no? con trampas, etc. con Bueno, claro, aquí cada un conta o conto según lle vai. Ou se que un señor diga que se aumentou a débeda ou o déficit cando realmente non está imputado, ese señor o que ten que explicar evidentemente que ao mellor ese aumento é por o coste que ten a, a débeda que xa tiña adquirida a comunidade autónoma. Non porque haya contraído máis débeda. Quero decir, hai que ser moi sutiles cando se fala destos temas. Ahora, claro, a veces gana xe o titular simplemente, y, bueno, é que usted gastou máis do que realmente dixo, pero non é así. Ou seja, hai que ser un pouquiño máis explicativo en aspectos tan sensibles, non? Por tanto, eu entendo que o, no o que falte por en riba de todo a vontade de acabar acordos. A ver, rápidamente. Pero, pero claro, evidentemente que que cando para para ter acordos, non? Ten que haber dúas partes que queran acordar, pero tampouco eh, non se pode decir que o goberno quería acordos e os demais non os querían o mellor é que ninguén quere acordos. E entón se bueno, dá un problema, non? Pero Hagas os Claro, efectivamente. Claro. O que decía xa María, da, da, da filosofía un pouco que, que, que trasluce, eh, a, en este caso, a política, non? Que, que transversal. entonces claro, eh, a ver, eu penso que o goberno non ten ningún interés en en tampouco en facer acordos porque se non podría ceder e chegar a acordos con e e po, poñer plans Despois no no tema do empleo hai que empezar a desterrar unha cousa. O tema do empleo evidentemente os gobernos non crean emprego. Poñen as as, as en riba da mesa as, as, pero as políticas as políticas activas de emprego están transferidas. E o goberno galego ten transferida as políticas activas de emprego, é dicir pode facer algo eh, para poñer medidas son, en riba da mesa e de feito cando o presidente do xa María do, experto su, en eso que, que chegara, ca, cantos empregos peras, se crearon poeta, cas políticas activas cuando, aplicadas cando, dende que empezou a, bueno, entonces, a democracia entón é mellor cerrar o no. goberno no, si, si pensar decidi, no, decir, entonces, bueno, pois pues non queremos políticas porque se realmente os gobernos está pa gobernar no, pero, pa, pa, no pero no eso é moi importante María pero non pa xenerar postos de traballo non pa xenerar postos de traballo eso xa dicen eu que os gobernos non crean postos de traballo. Ten que poñer as condicións. Ese topo, pero ten que poñer as condicións. e e no caso do goberno galego ten transferida a competencia das políticas activas de emprego. Consecuentemente mm. pode como e aparte cando un cando un gobernante e a min parece me ben breve se, eh, sale a tribuna e dice pactamos co, cos empresarios e pactamos cos sindicatos, bueno, pois pues aí é onde terán que pactar e onde poñerán eh, eh, as bases para, para e a imaginación, verdad, para poder salir de eso, porque o que si sí está claro e nadie pode negar e non pode ser, non se pode salir unha tribuna como saliu neste caso o presidente Feijó a decir, é que eso pasou sempre os mozos e as mozas sempre emigraron e Galicia sempre foi, bueno, claro, é que ou nos resistimos non? a eso ou intentamos eh, mudar e poñer en riba eh, outro tipo de políticas para intentar solucionar eso. E por sí. eso eu o principio falaba dos problemas estruturais mm. que ten Galicia e que ten que solucionar o crecimento, ¿verdad? O problema eh, o problema do rural que non se vai facer unha lei se non se pisa o rural, eh? Non vayamos a facer unha lei como a fixo Cuiña, verdad? Despois Feijó e despois o goberno tamén de do bipartito, verdad? E a señora e, e a conselleira Caride, verdad? Que descoñecían eh, eh máis ben era para que a xente se fora do rural, porque claro, dice non non deixaban tiñan parámetros de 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 gran ciudad, verdad? En aldeas, non? Onde son cousas totalmente distintas. Entonces si queremos eh, que eh, estruturar novamente Galicia e remato e que o rural volte outra vez e que, y que o territorio en Galicia pues para iso hai que sentarse con profesionais de a amplos plurais, verdad? e intentar facer un desenvolvemento de verdad é que estou pedindo sí, eh. xa o sinto que non teña, tan, non teña tempo pero é así, xa sabedes no, é, é só un par de cousas no? primeiro eh, como decía como decía Antón, é verdad que os gobernos non crean emprego, só por que te diga. a non é tamén. Sí, sí, sí. non, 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 non No, no, dixo antes. Tengo Incluso, o dixo antes, María, sí. Efectivamente. Da, da, estou es de acordo. Vamos, ver, vamos no, per, no pero, pero, pero é que es. non, non rematar a frase, porque Antón dixo eso, pero tamén dixo que había medidas dos gobernos, por eso citaba sí. a él, no? Sí, que sí. María, é verdad que no, na, na en, esa favor, primer, en esa primeira en esa primeira parte... É por suavizar un pouco. Sí, en esa, prim, en esa primeira parte. Tal. Pero, pero logo, tamén botemos a vista atrás, eh, en... en nas etapas en que houve consenso e acordos, se creou máis emprego. E por que? Porque hai máis confianza. Porque hai máis confianza e iso funciona tamén. Por iso, eu sou totalmente contrario ao que, de, ao que decía antes que que di moita xente, non? É que lle damos balón de oxíxeno a outra parte. Hombre, pois moi ben, creemos que, balón non, de oxíxeno que, que, si nos, ah, que, nos, tocará respirar exacto, a todos, todos non? Exacto, nos tocará respirar exacto, a todos, exacto, non? Exacto, e, e, e logo, e logo é verdad que se que, home, a mí me parece moi ben que todo o mundo barra un pouco para para el, non? Pero en temas, por exemplo, como os do emprego, aí me sorprendeu, me sorprendeu cando sacou do paro registrado, cando é, pap, é, é, é o, que, o, que, o, o dato máis objetivo Porque o paro registrado, en un momento de retroceso, hai unha serie de xente que desaparece porque se desanima e non se vai a apuntar aí. Por lo tanto, aí, eh, eso sí que me parece que é xogar coas cifras. Non? Cando tens a eh, outra estadística, que ademais eu creo que algunha vez o señor Feijó dixo que esa, esos eran os datos que había que mirar. En cambio, agora que... digo unha cosa totalmente así, distinta. De... Cando eh? se está no goberno, utilízase eh, ese, ese dato e cando se está na oposición utilízase o eh, outro. Es, es, sí. bueno, sempre é con todos, non? A ver, María, que te deixo 20 segundos, pero teño que despedir xa. Bueno, que en calquer caso eh, é moi difícil que un goberno que conta con un presuposto que ten 80% comprometido para, en fin, para inversións eh, de tipo social, social teña tanta marxe de maniobra digamos, para poñer en marcha outro tipo de políticas activas eh, digamos eh, eh, encamiñadas ao desenvolvemento industrial, etc. etc. É moi, moi, moi complicado. Eh? Non estamos falando de, das mellores épocas. A ver, despido. Xo Santón, despido, despido. Pues, eh? Pois, empezando polo que, o, o sea, o fío de que, o que sí. ti estás felindo, dicindo, eso habrá que decirle a Madrid Eh, que as autonomías o 80% dos dos in, dos gastos que teñen son en educación, en saúde e en torno social. Entonces, Madrid, ¿verdad? Cuando fala de que as autonomías son tal, habrá que decir por mellor, algunhas autonomías coñen y dicen, "Ala, pois pues, llévalos a a sanidade e recóllenos a educación", no Es decir, por eso, eso está moi ben o que acabas de decir porque si é teñen que facer o que fan é, é o que fan o que fan esta, que por ese, lo menos, por lo menos ese proceso ese proceso de recentralización sí. que se estaba intentando facer de Madrid, claro, é complicado e eso ver. eso está moi ben. Arika que a xente aí me me gustaría partir de xa, que en vez de lamentarnos de que non houbera os acordos empezar a traballar a partir de agora para unha maior para unha maior coidada. Exacto. Mentor, bueno, pois pues... entres Pois pues nos Sa sumamos María, a iso, non? Pero no? tamén, mentras non hai acordos, hai que gobernar, eh? hai que de tomar gobernar. medidas. Por, pues supuesto, esa. por Non vamos a estar en estado todo asambleario todo si eh, permanente. Sobre todo eh, se si están dentro do programa electoral. E eh, eh, a programación de Correo de Televisión <laughs> ten que continuar tamén, ainda que poderíamos seguir toda a noite ca tertulia, pero nada, teñemos que despedir. Grazas aos tres, como sempre, por aceptar o noso convite. A María, Gracias. a Xosantón e a Xamaría, grazas de verdade, como a sempre. Grazas a todos por seguirnos. Grazas, como a sempre, por ser fieis a Correo de Televisión, por estar sempre aí.